O día 4 de setembro é o día principal da celebración das festas de Sanxenxo. Coincidindo co día de Santa Rosalía, o Concello celebra a súa tradicional festa da cebola. Pero este ano a celebración será histórica porque esa mesma data a Volta a España partirá dende Sanxenxo. O Concello xa ten elaborado un plan de organización para garantir a celebración e a seguridade dos dous eventos. Organizar dous eventos no mesmo espacio, casi, no mesmo día e á mesma hora. Para eso temos o desafío patente de moita coordinación, logística e seguridade sanitaria sobre a mesa. O noso obxectivo é que os dous eventos se desenvolvan coa maior seguridade sanitaria e co maior éxito para todas as organizacións e para o disfrute das persoas que se acheguen a disfrutar deles. A Feira da Cebola chega este ano a súa 39ª edición contando, de novo, con todas as medidas sanitarias. Que será no recinto de Mariñeiros. Diremos que de 9:30 a 2 da tarde daremos cabida a uns 51 postos de ceboleira. Decir que, igual que o ano pasado, este Concello vai manter a esencia da Feira da Cebola. Esa esencia que leva consigo a venta e exposición dos produtos da nosa horta, esos produtos das hortas do Concello de Sanxenxo que teñen un sabor especial. E non terán lugar os premiados dos concursos nin os galardonados coa cebola de ouro. O día será histórico este ano en Sanxenxo pola saída da 20ª etapa da Volta a España, unha competición que por primeira vez percorrerá Portonovo. Implica un desarrollo logístico enorme, no cal vamos a ocupar as dúas prazas que temos, tanto a do mar como a dos barcos, e o Varadoiro para aparcar os 23 autobuses que trae a organización e máis os 170 coches implicados na mesma. Vanse montar as zonas todas de merchandising, zona de adestramento, de quecementos e máis as zonas de control de firmas na Praza do Mar, e aquí na Praza dos Barcos é onde vai salir o pelotón. O día grande é o 4, pero as festas de Sanxenxo comezarán xa o día 31. Esa data celebraránse actividades pros máis pequenos. Os días 1 e 2 haberá actuacións musicais de grupos locais. O 3 haberá pasacalles e o propio día de Santa Rosalía actuará a Orquestra París de Noia. As festas rematarán co espectáculo pirotécnico dende a praia de Silgar.